Dese, en fin, como a da señora Esperanza Aguirre, ¿no? Pois son, dende logo, unha maneira de facer independentistas no Estado español. Igual é o que pretende, ¿no? Pero, en calquer caso, non é a primeira vez, ¿no? En fin, que esta señora fai declaracións deste tenor. E, dende logo, home, Esperanza Aguirre representa esa españolidade rancia, ¿verdad? Esa españolidade rancia, en fin, que hoxe, pues, francamente, debería ter desaparecido, ¿no?